Despois de anos de inercia paralizante dun goberno municipal absolutamente incapaz, é momento de darlle a Vigo un novo impulso, é hora de resetear a cidade. Fronte a quen só pode ofrecer máis do mesmo, o BNG imos levar Vigo máis alá do parque temático, das luces e do dinoseto, máis alá dos titulares, das promesas incumpridas e das actuacións virais en platós televisivos, máis alá da frivolidade, da xordeira autoritaria e da falla de xestión. Cun proxecto de cidade en positivo que vai poñer as persoas no centro e que vai atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses, poñendo fin ao abandono que padecen os nosos barrios e parroquias. Avanzando cara unha cidade de iguais, cun firme compromiso feminista nos feitos e non apenas nas palabras, reivindicándonos orgullosamente diversas fronte ás violencias LGBTfóbicas, facendo do Concello de Vigo un verdadeiro parapeto social contra a crise para combater a crecente pobreza e empobrecemento e facilitar o acceso social á vivenda nunha cidade onde temos 18.500 casas sen xente e moita xente sen casa. Unha cidade con máis servizos públicos baixo xestión pública. Un Vigo máis verde, máis ecolóxico, máis sustentável, que pase do arboricidio permanente a naturalizar as nosas rúas e espazos e que se reconcilie co seu medio natural, co litoral e cos nosos montes, facendo do río Lagares o pulmón azul que oxixene a nosa cidade e colocándonos na vanguarda da defensa do benestar animal. Revolucionando a mobilidade para devolverlle a cidade ás persoas fronte aos coches, apostando pola mobilidade colectiva e a intermodalidade, cun servizo de autobús á altura dunha cidade de 300.000 habitantes, con máis frecuencias, con mellores horarios e cun novo mapa de liñas que conecte de verdade o conxunto da cidade, democratizando o espazo público a través das humanizacións que o BNG xa puxemos en marcha no Casco Vello, no Calvario ou na Praza de Independencia, facilitando a mobilidade en bicicleta e dando un maior encaixe a esa nova realidade dos vehículos de mobilidade persoal. Pulando, como dicía a nosa portavoz nacional, por facer que Vigo volvamos ser o pulmón industrial de Galiza e converténdonos na capital galega da innovación, da tecnoloxía e das comunicacións, apoiando con decisión o noso tecido productivo e o pequeno comercio de proximidade que dinamiza os nosos barrios e que vertebra a nosa cidade, desplegando políticas que faciliten a creación de emprego estável e con dereitos e salarios dignos e que brinden oportunidades á mocidade para que deixe de estar expulsada a emigración por falta delas. Un Vigo que asuma o papel que lle corresponde como maior cidade de Galiza, liderando a súa realidade metropolitana, actuando como polo dinamizador da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal e que exerza como motor de todo un país, acabando co enfrontamento permanente e estéril que ten de refén a cidade, pero exixindo con firmeza a fin do abandono que padecemos por parte da Xunta de Galiza e do Goberno español, para que proxectos como a estratégica saída sur de alta velocidade que conecte Vigo con Porto deixen de ser unha promesa perpetua e se convirtan nunha realidade canto antes. Con máis democracia e participación, deixando atrás este asfixiante autoritarismo, sabendo que Vigo sempre avanzou cando fomos capaces de tecer desde a pluralidade, facendo do diálogo e da escoita unha obriga e da participación directa da veciñanza na toma de decisións un dereito. Imos levar Vigo máis alá, construindo unha cidade máis habitável e vertebrada, na que o urbanismo se poña ao servizo dos intereses xerais e non do lucro dos especuladores, sacando o novo pexón da escuridade dos despachos, onde non se troncen por capricho as nosas parroquias con grandes viais innecesarios, que aposten un crecemento racional, ordenado e sustentável, entendendo que a cidade non acaba nos seus centros. E tamén recuperando o noso pulso como potencia deportiva, acabando co abandono dos pabillóns e instalacións municipais, apoiando máis os clubes de base e tamén os de máxima competición, potenciando as escolas deportivas e volvendo colocar Vigo no mapa dos grandes eventos e competicións deportivas.
volvendo ser o grande berce creativo e de vanguarda cultural fronte ás políticas que nos desertizan con museos baleiros e programacións culturais caprichosas e cutres, apoiando o enorme talento que latexa na cidade, multiplicando o Vigo sónico en lugar de fechalo ou reabrilo a medias, potenciando o noso baile e música tradicionais, despregando en todos os barrios a rede municipal de bibliotecas que o BNG iniciamos coa Neira Vilas en lugar das actuais salas de lectura nas que non hai nada para ler. E apostando con orgullo e con decisión por normalizar o galego, garantindo o dereito de todas as viguesas e de todos os vigueses a vivirmos con normalidade na nosa lingua propia. En síntese, un Vigo de futuro e con futuro. Para o que o Bloque Nacionalista Galego temos un proxecto de cidade sólido, rigoroso, innovador e aberto, que vai lograr empurrar unha verdadeira transformación que evite que a cidade continúe quedando atrás. Un proxecto que o BNG queremos facer realidade entre todas e todos, sumando as moitas viguesas e vigueses que saben e que sinten que a cidade merece máis, moito máis, sumando para multiplicarnos, para termos a forza necesaria que nos permita resetear en positivo a cidade na certeza de que só cun BNG determinante no Concello poderemos levar Vigo máis alá. Restan 192 días para as eleccións municipais. En ese tempo todo o noso esforzo, toda a nosa enerxía van estar focadas en explicar as alternativas coas que queremos volver poñer en marcha a cidade, coas que poremos o Concello ao servizo da veciñanza e non ao do ego de ninguén. Non imos falar do que outros non fixeron nin quixeron facer. Imos falar do que queremos facer para que Vigo avance. Enfrentamos as vindeiras eleccións municipais co firme compromiso de seguir traballando arreo, a pé de barrio, a carón dos movementos sociais, falando con todas e con todos, cunha amplísima programación de encontros, de xuntanzas, de actos para explicar, para escoitar e para sumar. E tamén con ambición, aspirando a todo, sen límites nin teitos, coa confianza de termos as ideas, a capacidade, a experiencia e un proxecto que vai lograr incorporar a moitos millares de viguesas e vigueses para facermos realidade entre todas e todos o Vigo que soñamos. Esa é a proposta do BNG. Moito obrigado.